Veña, Diego, que seguro que o pasas ben. Hai moito tempo que non vela a avoa e agora que está soa precisa máis coidados. Mira, Diego, ponte como queiras, vala ir ver e punto. Como tarda a bella esta? Diego, trata ben a túa avoa. Canto tempo, que tal a viaxe? Ben, e vostede que tal está, doña Puri? Tirando. Ai, como medraches, Dieguiño. Comestes? Tedes fame? Pasade, veña, pasade. Diego, suba as maletas ao dormitorio, por favor. Diego, mira o que che fixen. Son as galletas que che gustaban de pequeno. Grazas. Ai, mira, xa choveu desa foto. Que ben o pasábamos daquelas co teu avó. Xa. Diego, teño que saír facer uns recados na vila. Pórtate ben coa avoa que xa vai maior. Oiches? Que sí, déxeme dormir. Hai máis galletas? Non, pero se queres facemos máis, como cando eras pequeno, acórdaste? Acórdome. Pois veña, pásame a fariña. En 20 minutos están. E agora anunciamos o falecemento de don Alfonso Lama Silveira. Rógase unha oración pola súa alma. Ai, mira, morreu o Alfonso da Silveira. Vou ter que ir dar o pésame. Avoa, xa pasaron os 20 minutos, non? Ai, vai mirar se están. Apaga o forno. Avoa, o forno non estaba aceso. Oh, pois tes razón. Esquecinme. Están máis ricas ca nunca. Non sabías facer tamén tarta de chocolate? Sí, pero agora non podo, que teño que coller o bus. Hola, que tal? É a avoa? A avoa foi dar un pésame. Pero onde foi? Non sei, foi a parada do bus. Pero como deixas saír só a avoa? A avoa deixou o móvil na casa. Vouno buscar. Vou chamar a policía. Avoa, que fas aquí? Estou esperando o coche de línea. O último autobús pasou hai unha hora. Onde ías? Ia buscar o teu avó. Xa tarda moito. Quedou de bixantar. Igual se quedou parolando co Agustín. Avoa. O avó... Mamá, antes de ir en busca da avoa, ven a carpeta. Sabes perfectamente que non pode estar soa. Está perdendo moita memoria. Pero a avoa non lle gustaría ir aí. Ponte no seu lugar. Mira, Diego, eu non podo facer nada máis. Se teu pai non se fai cargo da súa propia nai... E que pasa? Nos podemos axudar. Diego, xa sabes como é teu pai, só pensa nel. E agora que morreu o avó, xa non ten ninguén que a axude. Vale, mamá, fai o que queiras como sempre. Eu vou acabar de facer a maleta. Non enredes moito, que mañá espéranos unha longa viaxe.